Hola, moi boas. Hoxe o doutor Proupín ven máis doutor ca nunca. Traemos aquí o aparato. Trae o aparato, atención. A ver, que o enseñamos. Aquí traemos o aparato de atención. Hoxe todos a prova no programa. Que tensión. Moi ben, imos facer algo inédito aquí na tarde. Bueno, na tarde, na radio galega, eu creo que en calquera radio do mundo. Alguén tomou a tensión na radio? Doutor Proupín, vai ser vostede o primeiro. Houve unha persoa que se prestou aquí voluntaria para que lle tomen a tensión. Tamén está Bituco, que veu tomar a tensión, pero Pepe veu de primeiro. Bueno, non teño ningún problema. Moi ben, así me gusta Pepe. Bueno, pois cando queira, podedes ver polo streaming, tamén sacaremos na canle de YouTube. Como se debe o doutor Proupín trouxo un medidor destes que é electrónico, sí, de electrónico, antebrazo. Exactamente, homologado. Entón vai lle poñer... É importante que sea homologado. Que sexe homologado. Como sabemos que é homologado? Preguntar na farmacia, no sitio onde se compre, se é un aparato homologado. Moi ben. Entón, para poñer no antebrazo, vale calquera brazo, dereito ou esquerdo? Preferentemente, por defecto, debes usar o brazo dereito. Pero cando é a primeira vez que se toma, o ideal sería tomala nos dous brazos, escoller sempre o brazo que a teña máis alta e despois sempre tomala no brazo que a teña máis alta. Bueno, que abusón que se está remangando nos dous. O máis habitual é que sea o brazo dereito, porque o brazo dereito é máis musculado. Normalmente a maioría da xente é diestra, non? Entonces, entonces a tensión vai a dar máis alta porque o manguito ao apertar, sen máis dilación. Moi ben. Introducimos o brazo dereito, exactamente, introducimos o manguito, sempre procurando, o manguito leva unha señal, ou máis ou menos ao estar onde entra a goma de que lle meto aire a presión, digamos, sole ter unha señal. Esa señal ten que quedar no medio do brazo, ou sea, poñendo a palma da man cara arriba, no medio do brazo, Moi ben. No hueco aí. Hai que apretar moito abrochando. No, que no. Quede normal, con a holgura dun dedo, máis ou menos, con esta holgura, o sea, que quede así, nin excesivamente apretado, nin moi floxo. Moi ben. Holgura dun dedo, Bien, importante, media hora antes non debemos haber comido, nin tomado café, nin té, nin Coca-Cola, nin outro tipo de excitantes, non haber fumado, non haber feito exercicio. Despois, antes de tomala, estar sentados polo menos uns 5 minutiños en repouso, antes de empezar a tomala. O brazo que estea á altura do corazón. Debese procurar, porque se a temos máis baixa, vai nos a desvirtuar, se a temos máis alto tamén, vai nos a dar variación na tensión, non? Perdón, que me... Sí. Claro, bien, unha vez o doutor está se poñendo en plan profesional, profesional da medicina, e olvídase do micro, claro. En cuanto temos esos requisitos que falamos, entonces procedemos a tomar, a facer a toma, non? Entón, encendemos o aparato, e o aparato, xa el solo, estes aparatos fan eles. Pepe non pode falar nin nada, non? Efectivamente, o paciente debe estar quieto, en silencio, non moverse, sentado normal, sin ter as pernas cruzadas, o sea, un sentado ben, ca espalda recta, estar en posición relaxada, pero non tampouco repantingado, nin ca perna cruzada, nin... Que suspense. A min escoitadesme mal porque estou aí. Ahora puxo ese nervio, se vai a dar alta, porque ele non ten problema, pero claro, os nervios. Os nervios. Claro. Bueno, está ben, non? Está, bueno. Non xa que se non podo dicir que está ben. A ver, como lle deu, doutor? Bueno, dalle un pouquiño, un pistiño alta, pero bueno, non é ninguna barbaridade. Pepe, queres dicilo ou non queres dicilo? Sí, non teño claro. A baixa 9,5 e a alta 15. A ver, Cintia, estás nerviosa? Bueno. Un pouquiño. É que impón. Claro. Eu creo que este aparello, doutor, toma alta atención. Non, este aparello, o que pasa é que ainda está regulado, porque ainda non está regulado polas novas normas, non? Entón, este aparello, claro, aquí danolo en verde. Pero agora, cas novas normas, xa sería normal alta. Vale, aquí a cousa empeza a degenerar, porque agora estánme tomando a tensión a min. Bueno, a ver que pasa. Estou nerviosa, Estou nerviosa. Doutor Proupín, non poña esa cara. Vai a cara. Pasa algo. A ver.
Que desastre, que nervios hai neste programa. Que sí, Pepe, que sí, déixame. A ver, Nerea, canto che deu? 13-9. 13-9, sí. Como a min na segunda. Hai moitos nervios aquí. Sí, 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 sí. Agora entende, doutor, que traballamos en tensión neste sí, programa. Sí, sí, por suposto que sí. Aquí hai moitos nervios, excepto unha que xa sei eu quen é, Lucía. Ei, baixinha, non? Sí, baixinha. Pois ata mañá, se non estoupamos antes. Me equivoqué.